O que pasou coa Covid nas residencias non pode quedar impune. Os familiares exiximos responsabilidades. Precisamos residencias públicas 100%. A probabilidade de morrer por Covid nas residencias privadas foi moito maior que nas residencias públicas. As residencias de maiores non poden convertirse en negocios para que os fondos Boitre obteñan suculentos beneficios. As residencias de maiores tampouco poden depender da caridade das institucións religiosas. Por uns servicios sociais da dependencia que teñan cobertura universal e calidade contrastada, vou a Santiago a manifestarme o 27 de xuño.